señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos aquí no A Voltas co Prato, no 197 A Voltas co Prato. Por que, diredes vostedes? Porque o venres cumplimos 200 programas. Aí o deixo. Ainda non nos seguides nas redes sociais? Moi mal, @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que nos enviades vos e que cociñan Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Por que me pegaches? Ostras, que me manquei. Claro, porque estou como unha pedra. Que pensabas? Sí, no, de encontrar a petaca do micro, non encontrei. Bueno, dicía eu que temos activo ese sorteo nas nosas redes sociais, están aí colgadas todas as bases, xa sabedes que podedes participar. Cal será o premio, Xulio? Non sabes cal é o premio do sorteo? Non. Dos 200 programas. Que cociñes ti. Que lle Begoña. cociñes ti á xente, máis que lle cociñe Begoña á xente. E que sirvas ti. E que eu vou ser... Con esto. Vou ter que poñer isto, en serio. Hombre, claro, un chaleque camarero de ochentero. Moi dos 80, porque isto é co que estudiaches ti, pode ser? Sí. A ver, podo probalo? Espera, Sí, pero hai que soltar o Bueno, pero podelo soltar da percha. A ver. Cuidado esta percha, Espera. Deixame abrilo ben. Isto xa tiñas que ter aberto para forrar tempo, Xulio. No, espera, que Entendes? falta un botón. Joder, cañotas. Ai, de verdad, Empezamos mal, ¿eh? Mira pa aquí. ¿Cómo estamos? Pero que é isto? A ver. Señores, este é o que vai servir, ¿eh? Espera. Dame aí, dame un. Mira. Dame ganas de traballar, Que lle poño, señora? Non creo eu. Que lle poño? Que quere? Que che den ganas de Que quere? traballar. Algún viño que lle recomende a casa? Blanco ou tinto, cheo. Blanco tinto. Cheo. Temos de postre... Temos de postre flan, piña, melocotón alníbar, yogur, helado, tarta xeada... Alníbar, claro. Como di miña avó, alníbar. Tarta condesa con whisky, que quere? Condesa. Contesa, é contesa. Montesa, como é? É contesa. Contesa, non, condesa. Eu sempre dixen condesa, non é tarta condesa. Bueno, vai merecer a pena. Señoras e señores, vai estar espectacular o sorteo, así que, por favor, participade, porque o venres saberemos quen é o gañador ou a gañadora. Pero, hoxe imos cociñar, a ver que nos trae Concha de Muros. A ver, son Concha de Esteiro Muros e vou vos dicir como fago as vairiñas de pescada. Primeiro limpamos a pescada e despois de limpiña desfajo en cachiños e mollo en pan e leite. Mesclamos todo ben mescladiño, botamos todo ben mescladinha, botamos de queixo de untar e fago unhas vairiñas e rebozos con foriña e pan rallado. E botos a fixir. É a maneira máis boa de que os pequeniños coman, os pequeninos e máis grandes, coman o peixe que está boísimo. Un bico para todos. Moi ben, Concha, moi ben, porque están espectaculares as variñas de pescada que nos vai traer Concha e que é algo que, por exemplo, pode gustar moito nos cativos da casa, non? Nas cativas, non sei, Begoña, que nos propós. Pois eu fago un pouco parecido ao de Concha, cun rebozado un pouco diferente. Estamos como estábamos. Fago un pouco parecido porque vou usar uns lomos de merluza, vou usar tamén un poquinho de miga de pan, e vou remollar un poquinho de leite, fago unha mestura, vale, para facer así como unha masiña, para despois rebozar e metela un rebozo. Pero van ser variñas, non? Tamén. Bueno, eu vou cortalas diferentes, non variñas. E podemos facer un ketchup casero. Ketchup casero. Que se pode facer, non solamente de supermercado, sabes? Ketchup ao peixe. Sí, po peixe. Ela ten gusto o ketchup. A min gustame moito o ketchup, pero nunca, quer decir... Nunca o comiches con variñas de merluza? Home, de verdad que non me imagino un bogavante con un pouco de ketchup por riba. Home, non falamos de bogavante. Variñas de pescada. Bueno, vale. A ver con que nos sorprende esta querida Begoña. Xulio Mató. Pois eu ketchup non vou facer, pero vou fritir peixe tamén. Empezar ben, entón. Claro, eu vou fritir peixe tamén. Empeza ben. Pero despois, eu xo pescada, pero vou facer unha salsiña con mayonesa. Vale. Claro, de verdade. é menos arriesgado. Non sei como chegamos aos 200 programas, Ás veces pregúntome que nos ve a xente. Fruto do teu duro Que nos ve a traballo. xente? Sí, a verdade é que sí. Bueno, imos facer variñas de pescado hoxe no A Voltas co Prato, marchamos con Begoña. Veña, vamos alá. Bego. Hola. Hola. Mira, o primeiro que vou facer é, vou usar xelatina, vale, en polvo. Sí. Sí, que podes comprar en calquera supermercado. Que queres de calor aquí? Ei, o 9. 9, vale, Sí, 9, veña. Ei, entonces, vamos a... Que quero? Que me compacten un pouco. A xelatina. Que me quede un pouco máis compacto para depois podelo moldear, para que non se me esparrame, vale? Entón, o que vamos a facer
é a mitad dun sobre, máis ou menos. Podémoslo facer con xelatina en colas, vale, que serían unhas 4 colas, 3, 4 colas. Vale, isto, medio deste, unhas 3 colas, vale? Vale. Remollámola e poñémola a quentar. Pero ten que ir o lume moi vivo. Porque puxéchelo a 9, ten que facerse así. Deixa que se faga así. Vale, perfecto, que diga aquí Begoña. Mira, eu teño uns lomos de merluza. E agora xa sabedes como abre Begoña as pescadas e os peixes en xeral. Mira como lle dá. Sí. Clase, estilo, elegancia, profesionalidade. Pelo. Todo con Begoña Vázquez no Voltas co Prato. É así. Veña, a seguinte. A seguinte. E receitas, bueno. E ketchup caseiro con peixe, bueno. Temos de todo. Vai te sorprender ao final, xa verás. No, o problema é que despois gústame, sempre me gusta. Bueno, o importante é que sacarlle ben as espiñas. Ajá. Vale, que non nos leven as espiñas por cornenos. A ver. Sí. E nós tamén, bueno. E se non nos sabemos facer nós, por mira, no pescadeiro e tal, aí vai. O de sempre, xa estaba fervendo. O de sempre, non? Se non sabemos facelo, pedimos yo ao pescadeiro ou a pescadeira que seguramente teña máis idea que nós. Vamos facer a mestura. Vale. Cortámola así, en dados así un poquinho gordos, que por vamos a machacar. Vale. Así. Estaba pensando eu que... Mira, un peixe blandiño, ves, é moi versátil, é un pescado moi versátil, sabes? Digo, que estaba pensando eu que hai moito tempo que non vos cortades no programa. Eu nunca me cortei. Ti non, Xulio unha vez, non? Mondou un dedo. Mondou un dedo, pero hai moito tempo que non pasa así un tráxico suceso. Estou aquí, no programa. Sobrevivín ao corte. Agora vou contigo. De momento non podes falar, traballa. Xa irei contigo. Voulle botar, botelle un poquinho de miga de pan. Ajá. Podémola ter do pan receso o día anterior, perfectamente, ou 2 días, non lle pasa nada. Un poquinho de sal. Eso que lle botaches que é leite. Pimenta, sí, botelle un poquinho de leite. Vale. Aí, pimenta. E temos aquí allo en pó. Sí. Vale? É como un rustrido. Cebola en pó. Que é isto? Isto é unha forma, pois, ao mellor, non teño tanto tempo. Xa. Se non, podelo pasar un pouquiño e botarlle. Tamén o allo picadiño ben fino, podémoslo botar. Pero isto, pois, é unha solución perfecta. Isto telo no super, non? Calquer supermercado. É un ovo. Unha xema. Vamos a botar a xema. Vale. Así. E agora que vamos facer é ir machacando así. Vale, moi atentos á receita de Begoña, porque agora que estamos en Semana Santa... Sí, ven de maravilla. Claro, tes os cativos na casa... Xa verás que guai. Dis, que fajo con eles? Hasta os podes poñer a traballar tamén. Podes poñer a traballar perfectamente. Estas variñas de peixe, pero bueno, facendo a masa de Begoña tamén poden pasar un... E agora, para que nos aglutine un pouquinho... cacho divertido. Vamos a botar un pouquinho desta xelatina. Mima. Vale. Vale. Aí, e vamos facer así, pois é unha masiña. Aí. Vale. Que vamos a pasar a este molde. Entón isto fai que quede máis duro, non? Ou como é máis compactado? Claro, que quede máis compactado. Vale. Moi ben. Agora, estiramos un fil e xa vamos a tal, pero bueno. Vouche explicar primeiro como se fai o ketchup caseiro. Non te preocupes, non te preocupes, marcho con Xulio. Pois entonces nada. Veña, chao. Marcho con Xulio, xa me explicará o ketchup caseiro despois. Xulio, que non te vi nada hoxe. Que tal? Ben, a verdad, hoxe dormí moi ben. Sí, home, pero eso é normal para ti. No, normalmente madrugo, hoxe non madruguei. Normalmente madrugo, tes un... Que? Tes un valor... Tes un valor, di. A ver, que estás a facer? Mira, eu cortei as patacas co pel, Se aí estás metendo a má o aceite, é increíble. Que non, metí a má a pataca. No, pero mira, o aceite está no sete. Ahora vou nas deixar que se vayan facendo así, que se vayan pochando despaciño. Despois vou nas quitar, vou subir a temperatura do aceite, xa o fixemos algunha vez. Facela en dous... En dúas coccións, non? En dúas fritadas, vale. En dúas fritadas. E por outro lado teño aquí a pescada, que xa desespiñei e lle quitei a piel. A túa é distinta que dela, era todo en taquiños tintiras, non? Eu fago o peixe tal cual, sin Vale. Sin trituralo. Espera, que ten aquí un poquinho de piel. Xa está lista. Ves? Todo como as tiriñas, que as vou deixar aí para rebozar despois. Agora vou preparar a primeira base. O rebozado vai ter dúas bases. Unha con ovo e outra con pan rallado. Moi ben, pois vamos ver que lle parece a convidada de hoxe. Imos chamar a Concha de Muros. Un aplauso para ela. Non ven, Concha. Nin entra, Concha. A Concha deulle igual. Eu chameina, voume chamar outra vez, a ver se entra. Que pase, por favor, Concha de Muros. ¡Ah, Concha! Apareceu Concha. Concha, estás ben, ou? Estou moi ben. Pero que pasa, botache unha carreira ou algo? Casi me fai correr aquel home. Bueno, chamou por ti. Onde estabas? Eu estaba, sabe Deus onde, perdime. Claro, estabas perdido. Non pasa nada, chegaches.
Chegaches? Cheguei Estás aquí, ben? sí, señor, a ver que están facendo estes. Mira, xa me di, a ver que están facendo, pois veña, a ver que están facendo. A ver que están facendo por aquí. A ver, Mira, eu teño a masiña feita, teño unha masiña feita ca pescada, ca miga de pan, cunha xemiña de ovo, un pouquiño de Botaxe un pouquiño allo, de pimenta, ceboliña, sí, tamén. un pouquiño de pimenta e un pouquiño de sal. Tamén ter fillos ali, cara. Tamén teño filloas. isto é parecido ao que dicías ti na receita. Así un pouco da Sí, idea. algo así parecido. Un pouco da sí. idea. E así, ahora deixo repousar, e si 2 horas ou 2 horas e Aquel pico, home tamén está traballando. e listo. Espera, Concha, espera, vas ahora comigo, Tranquila, veo acelerada, Ostras. A ver, cal é o seguinte paso? Porque espera, vai facer unha cousa un pouco A rara. ver, que Vai facer unha cousa un pouco rara, vai facer un ketchup casero. vou facer un ketchup caseiro. Por nenos. Barbaritas. E agora que ven a temporada de tomates tamén, que se temos na horta, por xenial, pelámolos, xa os podemos empezar a cociñar. Ou podemos ter xa a pulpa guardada, con tomate triturado. Tomates na horta, metes unha e outra. Agora non, Claro. pero agora cando empezan a vir, E o tomate, Ainda lle o sea, o queda, ainda lle ketchup queda. como faz? Tomate, mira, tomate un pouco de triturado. aceite. Así, un pouquiño de aceite, Ajá. un pouquiño de coñá, un chisquiño solo. Isto é perrins. Podese botar ou non se lle pode botar, se queremos, Ti botas ya. Eu boto así un pouquiño. Que é o que lle botas? Perrins, é unha salsa. É unha salsa Pero podes inglesa. botar un? Podese botar ou non. Non Este é has- un pouquiño de sal afumado que hai en cualquier supermercado agora. Ui, aí vai, o tomate salta, Agora cando... vamos con azucre Ajá. e vamos a botar o zume dunha laranxa. Mima, este é un ketchup un pouco raro, non? Eu acredito que sí. É un ketchup un pouco... Mi madriña. Así. E agora deixalo que se faja. Agora hai que deixalo cociñar uns 40 minutos, máis ou menos. non temos 40 minutos, pero temos máxia da televisión. Ten máxia, ti. Aí está. Non tes Non te problema. preocupes. Vale, pois Concha, sí, agora vamos ir ver o de Xulio, vale? Mentras ela deixa aí o ketchup a traballar. Así. E agora, 40 minutiños, listo. Non me escoitou, Concha. No, escoitei que agora igual. Vale, pois vamos ver o de Xulio, veña. Tira palo, tira palo. Hola, Concha. Este que fai, a ver. Benvida. Mira, eu, por un lado, estou facendo unhas pataquiñas aquí, vale? Que van a ser o acompañamento do... Está en aceite. Tan. Está en aceite, sí. Así sí, que se van cocendo pouco a pouco no aceite, despois vai quedar doradiña por fora tranquilo. e moi tenro por dentro. Aquí teño o peixe que xa cortei os lomiños e que teña a espiña e a piel. E aquí fixen unha especie de orli, pero non é unha orli porque non leva ningún tipo de lévedo, que é fariña, ovo, sal e pementa. Vale? E aquí teño un pan relado que é un poquinho diferente. Sí, parece un pouco os flocos do almorzo, Sí, non? pero é pan, eh? Sí, en concreto pero é pan. Entón, É pan. vámoslo mesturar, vamos poñer un poquinho deste... Está pan real. Sí, é É pan. como pan, sí. Sí, vamos a botar un poquinho de queixo en pó, Moi ben, vale? ben, moi boa Un idea. poquinho de queixo en pó. Un poquinho de allo en pó tamén. Bueno. E un poquinho de pemento doce moído. Isto vamos a mesturar todo. Ese é o teu rebozado. Este é a segunda parte, este é a primeira parte do rebozado, este é a Sí, segunda. sí. Imos pasar de aquí para aquí. Pero E para aquí. é un rebozado, non é habitual ese rebozado. Bueno, pero é diferente. Eu nunca o vi, ti Tampouco. víralo algunha vez? Bueno, Concha? eu non o vi nunca, pero xa me está gustando. A mí tamén, Ah, pues a mí mira. tamén. É onde se colle ese pan. A min tamén. Ya está nos supermercados. Sí. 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 Ese rebozado ten que probar, Sirvenos calquer outro pan relado, Me está gustando a idea. Ah, pues mira. Carai. Un punto, Bueno, mini Concha, punto para Julio. pois chegou o momento no que me tes que dicir Que? cal das dúas receitas pinta mellor para ti, así, agora mesmo. A ver, de momento pintan as dúas, pero esta está me gustando xa tamén. Esta me gusta aquela. Agora Claro. que, non sei, agora mesmo xa non se pode, non sei que. Pode empatar con unha máis con outra. Perfecto, quedou clarísimo. Non podes dicir nada de momento. De momento non. Por vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que é aquela cadeira dali, despois chámote, vale? Moi ben. Veña, un aplauso para Concha de Muros, que está con nós, con o Voltos co Prato. Vamos con Begoña, que creo que nos quere contar algo. Mira, Que pasa? vouche facer uns crujientes de filloa. Ah, Un Isto é pouquiño así. de aceite nun papel, Sí. engrasamos unhos flanes, damos a volta, e temos unhas filloas. Mira, vale, e vamos facer isto. Vamos meter ao forno a 160 grados uns 15 minutiños. vale. Vale? Vas Así? necesitar maxia, non? Home, claro. Vale. Privi. Así. E vamos facer unhas cuncas. Moi ben. Así. E así vai ao forno. E así Canto vai tempo ao ao forno? Eso, pois uns 15 minutiños, uns 160 grados. 160 graus. Exactamente. Vale, pois aí quedan os crocantis de filloa de Begoña. Mentres tanto, vamos contar a Galicia 4 cousiñas, porque peixe fresco rebozado lixeiro é unha fritura controlada.
Con isto xa estaría todo para facer uns nuggets ou pauciños de peixe como mandan os libros. Pero, como somos algo novatos neste tema, imoslle dar un repaso. O primeiro é perderlle o medo. Vivimos no país do peixe fresco e con el podemos e debemos facer deliciosas e delicadas frituras. É certo que non temos a tradición que teñen os andaluces co seu pescaíto frito, pero algo fomos aprendendo. O importante, despois de preparar o peixe, é facer un rebozado lixeiro coa fariña que máis nos preste, de garabanzo, amêndoa ou de trigo normal, iso vai no gusto de cada quen. Logo de fritir o xusto, para que nos queden douradiños por fora e cociñados no interior, nesto xa sabedes que teñen unha cátedra Begoña e Xulio, así que estaremos moi atentos. Tomade nota e intentade un día destes. Quedan riquísimos e non atoparedes nada que se lle poida comparar na zona de conxelados do súper, que, por certo, non recordades como é a receita? @voltascoprato, e está pendurado todo, xa sabedes. Seguídenos. Vamos con Xulio, mellor. Xulio, non? Sí, Xulio, veña. Xulio. Hola. Mira. É que ia ir con Begoña e dixen, non, vou ir con Xulio. Mira que bonitos quedan. Cantos minutos? Que bonitos. Ah. Que bonitos, que minutos quedan. Claro, entendiche, cantos minutos quedan. Mira, boto aquí o peixe. Ah, mira. Claro, escurrímolo ben. Vale. Que colla. Buah, queda súper chulo porque... Claro, queda colorido. Sabes que me ten vai pinta quedar- de ser moi crocante, Claro, non? vai quedar super Ahora crocante. Bueno, jugosiño por saber dentro. ten que saber, claro. Home, Botaches claro. tanta cousa. No, tanta cousa non, queixo. Tanta cousa boa. Ah, vale, É que- vale. Vale, verdad, que tío está defensiva, porque ti... No, nada que che atacarme diga seguido. pareceche mal todo. Sí, teño un día hoxe que me parece todo mal. Sí? Sí. Bueno, pues tranquilízate. Vale, pues xa me- Tranquilízate. Estás moi alterado. Non, non. Vale, mira, ves? Escurrimoslle ben Vale. a base, E darlle unhas Metemos aí un voltiñas. meneo. Ti valo fritir, pero si quixeras aforrar calorías e metelo no forno, poderías. Pero gastas máis luz, ti saberás. Pero non levas tanto Aforras para nunha cousa, gastas noutra. Claro. Sí, pero que aforras en luz, valo gastar en gimnasio. Que prefires? O sea, Pagar, claro. Que prefires? Pagar pola luz ou aforrar calorías? Ti queres máis de frito? Nunca fixen o forno, eu non aforro calorías. E nunca, pero escoita, nunca fixen o forno, pero a experiencia me di que crocante como fritido non Xa, queda. é imposible, é moi difícil, non queda. claro. Eu creo que podíamos xa soltar a primeira pregunta de concurso. Vale. Que che parece? Ben. Sí, pois veña, vamos alá. Como se chama o tipo de patacas que fai hoxe Xulio? Gordas. Patacas gordas. Pataca gorda. Pataca gorda porque é gorda. A ver, creo que o nome técnico é cuarteirón. Vale, pero tamén admitimos gorda. O sea, se nos din Mira. pataca gorda, vale. Sí, Vale, non? Mira, vale, si diste. Fulle subindo un Vale, poquinho vale. a temperatura e mira como empezan xa a dourar. Ajá. Están xa tenras por dentro. Levan moi poquinho a ben. pouco, pero mira o tempo que levan fritindo. Sí, leva moito tempo. 664-483-419. Que che importou? Que pouco che importou? Dixino así un pouquiño, sí. Eso, chamade a voltas co prato porque repartimos 50 euriños. Como se chama o tipo de patacas que fai hoxe Xulio? Pataca Gorda. ou cuarteirón? El Gorda. sigue aquí rebozando, sigue coas súas patacas gordas. Vamos con Begoña a ver como lle quedou a ela todo o que estaba preparando. A masiña. Que tal, cañotas? Que tal a masiña? Moi ben, mira. Ah. Vela, xa teño lista. Pero a masiña Mira. dixetes que tiña... Ah, claro, ahora é como xelatina. O a botar a Claro. xelatina toda. Ah, No, amiga. solamente leva un pouquinho. Pero de que te ris, Xulio? Simplemente ten que Home. aglutinar. Quedou como gelatina. Botaría gelatina. Quedou... A ver... Non ves? Os Gelatinoso. nuggets nunca son regulares. Xa, Vale. Entonces, o que vamos a facer agora, pasalo por fariña de garbanzo de Ríos. de Ríos. Sí, é de Ríos. É importante que É a sexa de Ríos. primeira vez que se fai. Así que, bueno. Como que? Pero é importante, quero Está en dicir. fase experimental. Bueno, no, podrías usar cualquera. Home, xa! Cualquera fariña. Non Cualquera ten por que fariña, ser non de fai- Ríos, non ten por que ser de Ríos, pero bueno. perfecto. Entón, pásalo por fariña de garbanzo de Ríos. Sí. Despois pásalo polo ovo. E por vamos usar gusanitos. Como? Gusanitos dos renos. A ti non che gustan os gusanitos? A mí encantan os gusanitos. Pois xa verás que toque lle dá. Esos a son pescada. gusanitos machacados. Son gusanitos machacados, A sí. ver. Mira. Ah, sí que son. Sí. Sí que son gusanitos, sí. E agora facemos Ah. así, mira. Son. Vale, entón, fariña de garbanzo de Ríos. Ovo e agora os gusanitos. Ovo e gusanitos. Sí. E boa Ou freír. snack de millo. Claro. Mais ben. Para non dicir o nome. E logo gusanitos non é... É o nome. É o nome, pero non é o Claro. comercial, sí. É o nome. Bueno, igual. Sí. Entón voulle dando así. Pauciños de millo. Vale. E ti E supoño agora que tamén o vou vas fritir. Sí, sí, vou fritir. Vale, E mire, xa teño o meu ketchup aí preparado. Vides como quedou? Isto é o ketchup. Sí. Ah, pois cheira a ketchup, eh?
Claro. Home. Sí que cheira a ketchup. É verdade, é verdade. Non confiabas na Non miña... confiaba nada. Vamos repartir cartiños. Veña, que hai chamada telefónica, alguén que quere gañar 50 euriños. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. María José das Pontes, non? Sí, son eu. Que tal? Como estás? Muy ben, muy ben. Bueno, Aquí, vamos alá. Atendendo estas recetas que me interesan moito. Ves, así me gusta. Estiveches atento ao programa? Sí, sí, Vale, sí. pois ao mellor sabes como se chaman o tipo de patacas que fai o Xulio. Pataca gorda ou Moi ben, moi ben. A ver, María José, eu creo que lle caes moi ben a Xulio porque a pregunta non era difícil, eh? Eu creo que sí. A pregunta non era nada complicada. A ti as variñas así de pescada gustanche ou non? A mí sí que me gustan moito. E fago moito pos nenos, porque teño moitos netos, entonces aproveito para... E por eso me interesa o programa de... Ves? Ves? Pois toma boa nota da receita porque isto para os netos é maravilloso, eh? Isto valles encantar. Valos ter... Tomando nota. Valos ter que cuidar agora na Semana Santa. Pois sí, sí, sí. Ves? Pois xa sabes, mira, xa estás arranxada unha comida ou unha cena. Sí, sí que me venme moi ben este programa. Pois para eso estamos. Un bico grande, María José. Un bico, Fran. Veña, chao, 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 a cuidarse. Chao, chao, chao. Chao, igual. Bego, xa estás fritindo, non? Sí, xa estou fritindo. Moi ben. Aquí estou. O sea, o ketchup vai estar aparte para mollar, non? Toma, veña. Simplemente. Vale, veña. Xa sei que estabas deseando, por si acaso. Testé aí. Está bo? Bueno, e vais saber cociñar a ti, eh? No. E vais saber... Escoita, se cho pido, mandasmo así no pago, no súper. Tiñamos que facer un trato, xa miraremos. Sí, eu mando che queixos e ti mandasme queixos. Bueno, pois entón sí. Ya está, feito. Pon por aí. Bueno, vamos ver mentras tanto que fai Xulio. Para superar o ketchup vai estar difícil, eh? Bueno... Hola, Xulio, ketchup mato. Pues mira, había un ketchup que se chamaba así. Xulio? No, Mato. Ah, Mato, sí. Sí. Non sabía. Sí, intentaron se reír unha vez de mí no colegio e a mí fíxome gracia e non se meteron máis comigo. Mira, Porque che fixo gracia. fíxome chiste, eu non... Claro, mira, con o ves? ketchup. Mira. Hola, Mira que que guais, rebozado, eh? Que guais. Oh, el rebozado é precioso, O rebozado queda bonito, Sí. é super crocante, despois valo probar. Sí. Ai, que ben, ves, polo menos está xeneroso. Claro, hombre. Claro, hombre, claro. O do mal día... Todo mal día, un Eso- cachiño na máis, eso un logo cachiño pasa. na máis. Oye, E as patacas tamén xa están. Claro, o sea, están no Mira, punto xusto. Están xa no seu punto. Vamos a Pero non sacar lle bote tamén la mau o así que papel. me está... O É que papel, me está... que Madre non lle mía. pasa nada. Ah, estou lle vendo aí as maus, metendo as maus nas patacas, É para que non caian, ó. Alucino, Mira, ves? alucino, E paso agora mal. vamos a botar. Vamos a sacar todas, xa Sí, para 4 que quedan. Xa que 4 que quedan. Sí, mira, e Vale, agora apagamos vamos- isto. Sí, vamos a mesturar un pouquinho este, Sí, xa está. un pouquiño de sal tamén con pemento doce moído, Vale. para darlle o mismo toque co peixe. Ah. Eso vai ser como unha salsiña para acompañar, Non, asasiña non, isto é para salar as patacas que están sin vale, sal. para salgar as patacas. Eso. Entón, agora botamos. Ah, amigo. Vale, que esta boa sal, idea. Que se queda, hai un colorciño moi chulo. Bueno, profesional, moi Se profesional. queda moi ben. E a salsiña estou facendo aquí, mira. Vale. Aquí teño É que vai levar a túa salsa. un poquinho, unha cebola ben picadiña. O sea, un trociño de cebola picadiña, Moi ben. vale? Un poquinho de mayonesa. Ajá. Eres moito de mayonesa. Un toquiño de mostaza. Sí, para o peixe frito gustame. Un toquiño pequeno de mostaza. Que está Pequeno. máis alto na túa escala de valores? A mayonesa ou a manteiga? Porme nun brete. Sí. Sí, Si tiveres que quedar con unha vas a unha illa deserta e só podes levar manteiga ou mayonesa, que levas? a vaca. A vaca. Vale. Vale, mira, unhas poquinhas alcaparras. Vale. Ahora vamos botar un poquinho de pepinillo tamén. Pois Isto mira. voulle poñer aparte por se non lle gusta. Vale, pois si, mentre rematas iso vou falar con Concha, parecece ben? Pareceme perfecto. Veña, vamos falar co público da Voltas co Prato, con Concha, que está aí sentada. Hola, podedes vos aplaudir si queredes, aplaudidevos. Aplaudidevos, que dá gusto estar con vos. Ai, Concha. A ver, vamos a ver, senta aí. No, tranquilo, Ah, tú xa ven está, aquí, ó, está de tú ven rodillas, aquí, está tú. rezando, moi Parece que estou rezando.
Pero acorda... Porque teño unha santa diante. Son de Esteiro, É deste... Ah, dixen mal. Son de Esteiro. Dixen mal. De Muros... A ver, Muros Esteiro tras da costa. Xa, sabes que pasa? Aquí sempre temos o mesmo problema. Sí. Porque, claro, eu digo o Concello e a xente empeza cas parroquias, cos lugares, tal, e digo, ui, non me vou meter en historias. O Concello de Muros, pero a parroquia de Esteiro. Perfecto. É o lugar tras da costa. E ti tiraste algunha vez nas carrilanas, ali en Esteiro? Non funas ver, pero tirar non me tirei, che. Teño lle medo. Carajo. Pois había un día que, eu que sei. Ir nas carrilanas? Sí, ó. Eu nas carrilanas non vou. Mira si molan as carrilanas de Esteiro, Sí. que as botan pola radio. Botanas pola radio, que eu algunha vez escoitei. Sí, é máis pola televisión tamén. Pola tele tamén, botanas. En serio? Sí, señor. Estades a tope en Esteiro, Bueno, meus Esteiros son os máximos. Estades casi tan arriba como Arzú, Mais ou menos. Xa, Non vai sei, andar, mira, se subimos ao alto, non sei, estaré máis alta ainda. A ver, contame, que che parecen as receitas? Como estás vendo agora desde aquí? Estou nos vendo moi ben, arrecéndome que xa me dá gana de comelas todas, todas xuntas. Será que a fame que teño? Ter fame, sí. Levas aquí todo o día, meca. Hombre, toda a tarde. É toda a tarde. Sabes a que hora comigo as 12 da mañán para vir por aquí, sabes? Bueno, que me dis? Digo, Pois, directo. Xulia Begoña, por favor, sacadelle unha tapa a esta muller, Facede o favor de sacarlle unha Tiene máis tapa. gana de chocolate que vi, Elía, non me O deu chocolate nada, tamén xa. querías, non? Vela, Chocolate. vela que lista. Vente con nós, Concha, que xa é o momento de probar. Veña, vamos palo. Vamos palo. Dádelle un aplauso a Concha, dádelle un aplauso. Ai, madre mía. Ponte aquí, vamos ver o de Xuli. Ponte aquí. A ver, aquí. Ponte aquí, vamos ver o que está facendo Xuli. Veña. Xuli está traballando que manda carajo. Verdad? Mira, pai, Eu traballo sempre para manter a cañotas. Eu compro un pouquinho, non vou comer tanto, No, pero ponche un poquinho para que E proba o probes. que queires. Proba o que queiras. Temos aquí a salsiña que tamén ten moi boa pinta. Hola, mira Non que son de salsas, pero... Pero poño xa é bueno aparte, probar. Dache poñer aparte. Está aparte. As patacas. Mira, unhas poquinhas patacas por aquí. E agora... Bueno, esto Os ten cociños de pintaza, peixe. esto ten pintaza. Esto, en calquer restaurante, cobranche un riñón. Un riñón, Por eso, un riñón. E aquí... Que para probarse me chega un, Pero ti despois podes Eso probar que se é, queres. Despois para vou darnos poñer ali friso para que para sacar probes. algo do forno, para sacar algo do forno. cando queiras. Vale, vamos a Cando- sacar esto do forno. Vente, Concha, vente. Aí que Mira está. que fixo cunhas filloas. Ala, Que listas. estás cheia, fillo? Nada, Nada. Dentro, que non teño nada dentro. nada. Ala, que carai. Vente para aquí, ¿Así? Concha, vente Vai, comigo. idea que me destes. Vente para aquí, vente para... Vaya idea que me destes, dixo sí, por as Concha. filloas, mira. Ponte aquí que vai chegar o momento de probar. É o momento máis importante do programa, Ui, sí, Mira, aí tes o de Xulio, Carai. esas nuggets de pescada con patatas gordas e con esa salsiña. Vai probando xa, se queres. Concha, Quería veña. que me teño que remangar. Vamos probando de Xulia. Mentras tanto, soltamos a segunda pregunta de concurso. Que peixe usou Begoña que se me para os seus desfaiga. nuggets ou variñas? Pescada. Estás segura? Segurísima. E onde pescaste esa pescada? Pois en Riorno. En Ríos non. Non hai mar. Veña. Esta creo que é Lucía do Grove, se non me equivoco. Lucía, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Como estás, Lucía? Ben. Veña, por 50 euriños. Que peixe usou Begoña para os seus nuggets ou variñas? Pescada. Moi ben, 50 euros que marca para o Grove. Un bico grande. Gracias por chamar. Un bico. Chao. Aquí tamén que se non ya... Ai, tes que probar o outro. Este Ai. que aquí. Ai, non sabe nin como probar, está agobiada. Espera que te saco pau. Está agobiada. É que de Podo verdade, meter non sei. enteiro. É que é non moi tes problema. sofisticado o plato, verdad? Chico, é que aquí xa non sei como comelo. Veña, vamos alá. Dade máis maus, cociñeiros. Mira, Estás preparado? Espera, Concha, como vas? iso está moi quente. Está quente, non? Espera, Concha, Vamos probar sin ketchup. Podelo probar sin ketchup. Sí, pero teño que preguntar quen gana. Estás? No, pero que vai Quero probar sin ketchup, pues probo sin ketchup, veña. Veña, probo sin ketchup. Mira. Aí, ten cuidado, non te queimes, Vamos alá. Concha de Esteiro. Ahora ferme a boca. Ahora ferme a boca. Concha de Esteiro. Solo tens que señalar, non tens que falar, tens aí auga. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Me parece que non sei, vou ter que andar a mar gato. A ver, tenme que dicir un. Que están os dous vos, pero creo que vou coller este. Xulio Mato, aí está. Come no que me queda. Come, Concha, come. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, Concha queda comendo. Lembren participar no noso sorteo nas redes sociais. Vémonos mañá no Voltas co Prato. Queden cora galega. Chao. Hasta mañá.